de poñer unha condición que non se pode cumprir para entonces evadirse de cumplir justamente un acordo que está respaldado por a dirección do partido, neste caso do BNG. É dicir, hai unha decisión, esa decisión é imposible de cumplir, sábeno ben. Entonces, non poden pretender quedar ante a cidadanía como defensores de Viana cando realmente o único que son defensores do seu núcleo de poder local, que nin siquiera a nivel provincial teñen ese respaldo, non? Entonces, debería vir o sentido común, xa que non siguen por lo menos as directrices do partido, pero vir o sentido común de defensa dos veciños e das veciñas de Viana, porque obviamente non poden solicitar unha cuestión, neste caso unha condición que non se pode cumprir, porque deixarían, lóxicamente, ao Grupo Socialista sin posibilidade de exercer a alcaldía. Entonces, pues bueno, de que estamos a falar? Eles queren únicamente ter a alcaldía en exclusiva e impedir que o Partido Socialista chegue á alcaldía. Por qué? Bueno, parece que é un interés político, non? Seguramente son conscientes, como somos conscientes nós, de que Germán é un moi bo candidato, é unha persoa, ademais, querida do Concello, pero iso non pode ser o que iniba o BNG precisamente de darlle un goberno de progreso a Viana, non? Falamos dun excelente candidato, dunha persoa, ademais, que está soportando incluso trabas difíciles de explicar, é dicir, que o seu candidato, por cuestións legais, non pode encabezar unha lista, non pode levarlos a que, justamente, como hai outro candidato que é o número 1, que non poda tamén ocupala, non? Por que non o fan entonces con o número 2, con o número 3? A mí lembrame moito unha condición que me puxo no seu día o Partido Popular no Concello de Ourense, cando me exixiu que eu me apartara tamén da alcaldía e despois cando dixen que me apartaba da alcaldía que entregase a acta, non? E se houvese entregado a acta houberan posto outra. Desde que o que se trata é de poñer condicións que non se poden cumprir para públicamente lavar unha imaxe e dicir, nos intentámoslo, pero o Partido Socialista non quixo. O Partido Socialista quere, é capaz de entender e incluso de dicir, bueno, se fora posible nos aplicaríamos esta condición antidemocrática e inasumible, é dicir, unha persona elexida de número 1 dunha lista que outra lista, sin ningún tipo de xustificación, que podía ter algunha xustificación, non? Pongamos por caso, pois, é unha persoa que ten problemas ca lei, é unha persoa que non ten prestixio profesional, é unha persoa que non se coñece precisamente por a súa valía, pois creemos que non é apropiada. Non poden dicir eso en ningún caso de Germán. É unha persoa competente, unha persoa absolutamente honesta, unha persoa querida, a que apartan únicamente con un obxecto, de que non chegue á alcaldía. Porque de chegar á alcaldía, pois entendo que os seus obxectivos políticos veríanse danados. Pensan en clave de partido local, e non pensan en clave nin da veciñanza, nin do que pasa na provincia. Por tanto, todo o noso respaldo, neste caso, para Germán, para o seu compañeiro, para Viana en xeral,